Hola, agora sí. Que raro, se escoita a voz de un así, nunha sala tan grande como esta que ten, pues, comentábamos agora, un espazo pues tan bonito. Moi boa tarde a todas e máis a todos, benvidos e benvidas a unha xornada do Colexio de Psicólogas e Psicólogos de Galiza para a celebración destes 45 anos. Eu son Alberto Ubiña, son concelleiro do Concello de Pontevedra. Simplemente quería darvos un pequeno saúdo. Bueno, creo que comentábamolo agora ao comezo, non? Que este tipo de foros, este tipo de debates son moi necesarios na sociedade e os concellos temos o deber xa non só legal, sino tamén moral de apoialos e de que se ofrecer todas as facilidades para que así se poidan producir. Xa non só deberamos e temos o deber de promovelos nos mesmos e nos mesmas, sino tamén apoiar a aquelas entidades, neste caso como colexo, pois que decidiron escoller Pontevedra para celebralo. Para falar ademais de autoritarismo e liberdade, que poden parecer uns temas como outros calquera, pero eu creo que están no día a día e ademais pois que son parte da nosa sociedade. Nun mundo, nunha sociedade como é a actual, na que parece que o autoritarismo, a violencia, as cuestións, non, como poden ser o xenocidio que agora mesmo está a vivir a Palestina, que non teñen ningún tipo de consecuencia, poden desvirtuar incluso a propia sensación, o propio valor da palabra liberdade. E creo que foros como este ou outros que se organizan, que ademais pois fomentan o debate, o que van a facer é que esa palabra liberdade cada día pois que consiga un peso maior e que se estenda ao longo da sociedade e que o vexamos como algo que é noso, pero que é noso porque o gañamos e que temos que seguir loitando por el. Non podemos deixalo escapar. Para iso, pois, como dicía, e xa non me estendo máis, agradecer o traballo do colexo que escollera Pontevedra para celebrar estes 45 anos para desenvolver este foro. Eu desculpome, comentaba yo a ela, non, que me teño que ir por unha cuestión persoal, pero agardo que desfrutedes moitísimo do foro e que veñan moitos máis a desfrutalo. Así que, nada máis. Moitas grazas. Bueno, boa tarde a todas e a todos, benvidos e benvidas a este foro que leva por título Autoritarismo e Liberdade que organiza o Colexio Oficial de Psicoloxía de Galicia e de celebralo en Compostela en Pontevedra, agradecemos enormemente a colaboración do Concello de Pontevedra que nos facilitara todo este espacio e que sempre, cada vez que dentro do Colexio de Psicoloxía necesitamos algo desta cidade, a verdade é que o Concello temos moi boas respostas e que moitas grazas tamén a vos, porque se non fora así tampouco poderíamos traelo aquí ainda que quixéramos, así que en nome do Colexio, grazas. Bueno, nos este foro encadramos dentro da celebración dos 45 anos do nacemento do Colexio de Psicoloxía de Galicia. Non me quero estender moito, parece que é unha celebración, pero para nós é algo máis que unha celebración, non? Porque, bueno, con isto queremos realmente darlle, eu creo que é o sentido da nosa institución, nun momento tan complexo a nivel histórico, a nivel social, a nivel cultural, non? Esta data tamén é unha oportunidade para parar, para reflexionar e mirar ao noso alrededor. Vivimos tempos complexos nos que as ameazas aos dereitos fundamentais e a convivencia democrática son vigorosas, ás veces de forma sutil, pero ás veces tamén de maneira aberta. Por iso, neste espacio aberto ao diálogo e ao pensamento crítico, queremos poñer o foco en como a psicoloxía, a nosa disciplina científica, pode contribuir a entender
e tamén a resistir. Este momento histórico, dialogado con outras disciplinas, evidentemente, que tamén as necesitamos neste momento tamén tan importantes como pode ser a filosofía e o xornalismo. E tamén queremos poñer en valor a palabra liberdade, co que significa liberdade. Recuperar a palabra, a capacidade de cuestionar, de empatizar e de construir comunidades máis xustas, máis igualitarias e, por suposto, máis saudables. Bueno, eu non me quero estender porque se hoxe contamos aquí esta tarde en Pontevedra con voces moi valiosas, non? Que dende os diferentes ámbitos nos van facer reflexionar, ámbitos como a filosofía, a comunicación e, por suposto, a psicoloxía. Grazas de corazón a José Manuel Sabucedo, a José Hermida, María José Agra e tamén a persona Xavier Macías que moderará este foro e que xunto tamén con Concha Fernández ou con Mónica Alzate e tamén con Pepe Verdullas, pois xuntos construímos facer estes foros que non vai ser o primeiro para toda a sociedade galega. O meu agradecemento, sinceramente, a todos e a todas. E tamén non podería deixar únicamente de rematar, digamos, este foro, a miña intervención, sin recordar que detrás desta reflexión que hoxe traemos aquí, no marco do aniversario do CODGA, está o noso compromiso como colexio de psicoloxía firme e solidario coa paz e cos dereitos humanos. E o quero reivindicar hoxe aquí máis que nunca. Tamén, por suposto, algún día teremos que dar contas á historia sobre que facíamos mentres que un pobo estaba a ser masacrado e exterminado como está a pasar hoxe con Palestina. Non hai camiño para a paz é o camiño, decía Gandhi. E nese camiño estivemos, estamos e estaremos. Moitas grazas a todos e a todas e tamén por asistir a este foro. Todas as persoas asistentes. Grazas. Boas tardes. Grazas tamén, lógicamente, pola vosa asistencia e quero agradecer tamén ao Colexio Oficial de Psicoloxía a confianza que me dá para abrir este foro e para moderalo. Como xa se dixo, este foro enmárcase nos 45 anos do Colexio Oficial de Psicoloxía en Galicia e, de alguma maneira, eso ven simbolizar unha trayectoria que se iniciara xa nos anos 70, cando algúns dos que logo montaron esa organización profesional estaban estudiando en Santiago de Compostela, e esta organización profesional e as asociacións estudiantís que hubo antes, pero tamén xunto a outras organizacións sindicais, sociais, cívicas e políticas, conseguiron abrir un camiño e deixar atrás uns tempos sombríos, unha dictadura que duraba casi 40 anos, uns tempos autoritarios, e o traballo de todas esas xentes que nos anos 70 empezaron a mobilizarse e a organizarse conseguiron, afortunadamente, deixar atrás un país amordazado, un país empobrecido cultural e intelectualmente, que, ademais, unha dictadura que nunca deixara de reprimir a disidencia con torturas, con exilio, con castigos e mesmo con asasinatos. Os que nacimos neses anos que agora algúns pretenden pasar como prósperos e tranquilos, e refírome ás décadas dos anos 50, 60 e primeiros 70, creo que tamén temos algo que decir, porque lembramos como foi a dictadura neses tempos que agora algúns reivindican como tranquilos e prósperos. E hai que lembrar que cando agora se di que daquela un salario servía para manter unha familia, non se di que eso era a costa, entre outras cousas, de manter as mulleres escravas e amordazadas do traballo doméstico, sin vida pública e sometidas aos varóns. Cando se di que daquela era moi fácil comprar unha vivenda, non se di que había xente que non só non podía mercar unha vivenda, sino que tiña que emigrar por decenas de miles para buscar unhas condicións de vida dignas.
Non se di tampouco que a xente daquela baixaba a voz para falar da vida pública, baixaba a voz para falar da política por medo. E non se di tampouco que daquela había un único parte de noticias. Todas as emisoras tiñan que conectar coa emisora do réximen para que se dera unha única versión da realidade. Estaban proscritas as libertades e todas, pero podemos falar, por exemplo, das libertades sexuais ou cualquier dereito á participación. Eso, a xente que nacimos nos finais dos anos 50, nos anos 60, vivímolo. E, efectivamente, había algún desenvolvemento económico, pero a dictadura aí estaba. Eu creo que debates como de hoxe son, digamos, moi necesarios para analizar e entender as tendencias que hoxe estamos a vivir de reivindicación ou de enfatizar as supostas virtudes do autoritarismo. Sabedes que hai en todo o mundo un ascenso de forzas de políticas de extrema dereita que están cuestionando consensos básicos da democracia e eu creo que é importante analizar eses fenómenos, reflexionar sobre eles e conseguir entre todos e todas, digamos, manter viva a defensa da democracia e das liberdades. Como se dixo, temos hoxe aquí a 3 representantes de recoñecida trayectoria nas súas disciplinas, nas súas profesións, e eu quero comezar por darlles unha primeiro turno de palabras no que en aproximadamente 10 minutos ten unha primeira impresión de como ven eles estes problemas do autoritarismo e da liberdade. Despois, espero que podamos dar paso a un debate máis de intercambio de puntos de vista para seguir afondando en todas estas cuestións. Entón, en primeiro lugar, temos con nos a Xosé Hermida, que é un dos máis recoñecidos xornalistas galegos, con unha trayectoria longa, vencellada en casi toda a súa extensión ao diario El País, e casi sempre como correspondente. Correspondente en Galicia, correspondente hoxe no Congreso Español, pero tamén foi correspondente en Brasil algún tempo, e foi, entre outras cosas, subdelegado e delegado da añorada edición galega deste xornal. Xosé Hermida foi tamén premio Xosé Cous no ano 2017, quero recordar, o premio Xosé Cous a Liberdade de Expresión, e eu preguntaríalle que está a pasar. Vostedes unha posición privilexiada porque informades do que pasa, entón, que mudanzas están a dar, que cousas acompañan este ascenso da extrema dereita e como está a mudar tamén o panorama informativo, mediático, un pouco que nos des unhas primeiras impresións sobre esa cuestión. Bueno, eu creo que o que está a pasar é que se normalizou a brutalización da linguaxe. E creo que isto está moi presente nos medios de comunicación e está moi presente no debate político. É unha característica moi propia dos líderes deste novo autoritarismo. Temos a Trump, pois Bolsonaro en Brasil, que chegou a decir unha ocasión a unha deputada você nin merece ser violada. Temos a Milei, que digo estas cousas de zurdos de mierda, hijos de puta. E isto que se traduce moi claramente nas redes sociais e se transmite tamén aos medios de comunicación, e creo que a linguaxe que está da que se nutre e se alimenta a extrema dereita. Quero dicir, a crueldade, o acoso débil, a humillación pública. Temos moi presentes as imaxes de Trump con Zelensky na Casa Branca, ese espectáculo penoso. Todo iso agora non só non se agocha, sino que hai xente que fachendea deso e fai no público. No caso dos medios de comunicación en España, hai unha certa tradición xa. Creo que desde hai décadas, e sobre todo nos medios de comunicación madrileños, temos columnistas, locutores de radio que sempre se discutiron polo insulto, por ese linguaxe tamén brutal, por un estilo matón, onde vaise máis aló da crítica, senón que chegase a ameaza. Podes poñer exemplos que creo que calquera que siga un pouco os medios pode ter presente. Federico Jiménez de los Santos é un exemplo clarísimo.
Eu pregúntome por que tardou tanto en aparecer un partido de extrema dereita en España cando este tipo leva aí anos e anos con audiencias millonarias, non? E agora todo eso acrecentouse, empeorou polas redes sociais, onde ademais se poden facer este tipo de comportamentos amparados na cobardía do anonimato. Eu comecei, decías antes, a seguir a información do Congreso hai 5 anos. E nestes 5 anos puden ver como se foi degradando o ambiente, como se foi degradando a linguaxe e como ademais se normalizou. Evidentemente, sempre o debate político en España hai moito tempo que é moi subido de tono, pero a verdade é que se traspasaron moitas fronteiras. E aí, ás veces, é difícil distinguir entre que é o linguaxe dos políticos e a linguaxe dos medios de comunicación, que, ademais, se influen mutuamente moito, non? E que, ás veces, esa brutalidade dos medios de comunicación empurra a determinados políticos a subir o ton e a adoptar ese salvaxismo dialéctico, podémoslo decir. É verdade que no debate político está moi ben sellado na vida parlamentaria, que é a que coñezo agora e que sigo máis, a entrada da extrema dereita e de Vox, e aí empezaron a normalizar cousas como chamar criminal, traidor, perturbado, asasino, que no primeiro momento realmente parecíame asombroso, non? Cubrí moitos anos aquí o Parlamento de Galicia, realmente, vin cousas moi duras, en fin, Fraga e Beiras non eran precisamente así dúas persoas que fixeran debates versallescos, pero era unha cousa que realmente asombraba. E iso foise normalizando de tal maneira que, por exemplo, este mércores pasado, o voceiro do Partido Popular, o noso paisano Miguel Tellado, estaba facendo unha pregunta á vicepresidenta terceira do goberno, Sara Gesen, e díxolle textualmente: usted forma parte dunha organización criminal que é el gobierno de España. O que máis me asombrou foi que ela nin lle replicou. Non houve nin protestas do Grupo Socialista. Isto hai 5 anos. Estou convencido que se montaba un balbordo, que se pedía a palabra, que se lle pedía que retirara esa acusación tan bárbara e tal. E pasou como se tal cousa. Porque esa linguaxe acabase realmente contaxiando a todo o mundo. E agora chega un momento en que se é moi difícil distinguir, por exemplo, a linguaxe de Vox da linguaxe do Partido Popular. Falo da forma, non falo do fondo, das propostas e tal, que aí entraríamos noutra dinámica, non? Pero nas formas e insisto nesa palabra, na brutalidade, nas barbaridades, acaba sendo prácticamente semellante. E logo temos, a todo isto contribúe o xurdimento de un montón de autodenominados medios de comunicación onde é moi difícil distinguir o que son medios de comunicación do que é puro activismo ideolóxico, normalmente ultra de dereita. Agora mesmo aquí hai como 40... Aquí. Hai como, mellor así, hai como 40... En Madrid agora mesmo hai como uns 40 xornais digitais. Algúns son xornais, teñen a súa liña, pero outros son realmente plataformas de activistas que ademais contribúen tamén a
envenenar o debate e a envenenar o ambiente. Agora no Congreso, igual algún seguiu, estamos sufrindo porque hai unha serie de persoas, de activistas de ultradereita que conseguiron credencial de xornalista, pero o único que fan é acosar a xente, insultar nas roldas de prensa, provocar, na maior parte das veces é provocar, tentar conseguir unha reacción violenta para logo ter un vídeo de alguén pois tentando pegarlle ou dando unha mala contestación e subilo ás redes e facelo viral. Entón, os medios de comunicación que traballamos coa linguaxe, a min o que vexo é a degradación da linguaxe e a normalización da brutalidade. E como eso contaxia tamén a política, porque ti agora, por exemplo, insisto, na miña actividade un pouco diaria, sigues un discurso no Congreso e daste de conta de que o único interese de algúns oradores é facer un pequeno fragmento para logo subir ás redes e que aí tiña moita incidencia. Entón, aí, para conseguir iso que se chama agora da economía da atención, pois o que hai que facer é dicir unha burrada moi grande, que é o que vai ter impacto. E logo, se seguimos, por apuntar unha cousa máis, a mí tamén me chama moito a atención destes novos autoritarios de como se están apropiando tamén se apropian da linguaxe e se apropian digamos, de bandeiras de outros, por decirlo así, ou dos rivais, como este autoritarismo se disfraza de rebelde, consigo o discurso da rebeldía, do pobo contra as élites, e tamén está erguendo a bandeira da liberdade de expresión, que a liberdade de expresión é a liberdade de insultar e a liberdade de difundir falsidades, que é outra das cousas que fan. E aquí, xa acabo, últimamente cítase moito unhas palabras de Hannah Arendt, da filósofa, referidas aos fascismos do século pasado, que di algo así como que os que difunden mentiras non buscan tanto que a xente se crea esas mentiras como que a xente acabe por non distinguir entre a mentira e a verdade. E eu creo que eso é un dos grandes problemas con que nos atopamos hoxe e co que se atopa o mundo da comunicación, onde xa moitas veces imposible de distinguir a mentira da verdade. Pois, moitas gracias, José. Bueno, eu creo que é un bo inicio para preguntarlle a María José Agra, que é filósofa catedrática de Filosofía Moral e Política na Universidade de Santiago. A mí sempre me gustou moito a expresión das cousas que dan que pensar, e a mí me gustaría preguntarlle todo isto que empeza a describir a José Hermida, que dá que pensar, non? Porque María José Agra, como decía, é catedrática, ten traballado en filosofía política e teoría crítica feminista, e investigou ao longo da súa trayectoria profesional e académica sobre vulnerabilidade, sobre xustiza, sobre igualdade, que son temas que os están, digamos, plenamente de actualidade precisamente polo cuestionamento desos consensos básicos. Entón, a mí me parece interesante escoitar unha primeira impresión de María Agra, que, por certo, tamén tivo unha longa, como mínimo, importante trayectoria no Consello da Cultura Galega. Entón, María José, cando queiras. Moitas gracias a todos e todas por estar aquí esta tarde e grazas ao Colexio e á decana do Colexio por terme invitado a participar aquí. A verdade é que o tema, digamos que desde que comenzou o mundo, porque desde a perspectiva da filosofía sempre se estivo co problema de autoridade, autoritarismo, liberdade, porque así pensamos en termos de autoridade, autoridade non é tal se non hai obediencia. Entón, o problema da obediencia está en Antígona, por poñer un caso. E, como decía Xoán,
a mí me ven á cabeza todas as lecturas de Arendt sobre todo sobre a banalidade do mal, como se vai tecendo e se teceu o exterminio sistemático e premeditado de millóns de xudeus, de xitanos, porque sempre foron máis, nunca foron só os xudeus, non? Claro, se vemos a outra autora que a mí me traía a cabeza para pensar estas cousas, porque teñen reflexionado, como ten reflexionado Arendt, que é Simone Weil, que morreu moi nova, pero deixou unhas páxinas estupendísimas, ten un texto breve que se chama Meditación sobre a liberdade e a obediencia, e ela aí di unha cousa moi clara, di que a forza social está ligada á mentira. Claro, aquí levamos anos que se discutía da posverdade e de tal, pero vemos como veñen a coincidir no que ti comentabas, non? É dicir, unha forza social que está impregnándonos e que xa non sabemos distinguir o que é verdade e mentira porque non importa. Por que non importa? Bueno, aquí non quero meterme, pero habería outras dúas líneas, porque as palabras están cargadas. Para entender o que pasa temos que contextualizalas históricamente e ver o que nos describen ou nos contan ou como reflexionan estas autoras, por citar a estas, porque teñen un pensamento moi profundo sobre estas cuestións, pero a pregunta que eu me facía é: estamos na mesma situación? O sea, sempre se repite a historia da mesma forma? Penso que non. Que o que hoxe podemos decir que efectivamente hai unha forza social na mentira, podemos decir que non se busca a verdade, en todo caso era 4 pirados ou piradas filósofos que siguen aínda aí detrás deso, pero a contrapartida é por que se obedece, por que se admite eso, por que o poder que teñen as palabras, porque evidentemente a violencia ten un poder absoluto. Se eu podo matar, pois está claro, non? Pero aquí o poder está en toda esa cuestión da linguaxe que se altera. E entón, temos que ver que os conceptos e as palabras están cargadas, teñen unha historia, pero que en cada contexto mudan tamén de significado. Liberdade. Claro. Eu non sei se os que estamos aquí nos poñeríamos moito de acordo en que é a liberdade. E se o poñemos en contraposición con autoridade, pode haber unha autoridade que non coarte a liberdade, a autoridade sempre ten que exixir exixencia, ou eso sería autoritarismo. Pode haber un orden social ou unha comunidade política que non teña autoridade, que non teña algún tipo de obediencia, e cando temos que, ou se debería, desobedecer. Por que? É a pregunta do millón, non? Como isto se vai como unha chuvia fina, se vai metendo a linguaxe. E hai un elemento que ti destacabas que a mí me parece importante cando falabas da brutalización e da cobardía do anonimato. Eu creo que hai outro elemento que é a impunidade. Aquí non hai que todo impune, e a contrapartida cal é judicializar absolutamente todos os conflitos políticos. E van unidos. O sea, que te pongo un pleito e te llevo al gai, e ao mesmo tempo podes decir o que non pasa nada, e que o vemos en distintos contextos. Ben, un texto clásico
do Renacimento de Lavoisier é o discurso da servidumbre voluntaria. E xa di todo o título. Como un tirano pode mandar como se sustenta e a cadea que crea, e a servidume é, en principio, na tese del voluntaria. E outro dos textos que me viña a cabeza, o digo para ir enfiando que pensemos, porque a cuestión en filosofía é central, en filosofía política, desde que se empezou a pensar, que isto de cando temos que obedecer, cando se ten que desobedecer, que é autoridade, cando é autoritarismo, cando estamos falando de ditaduras, de tiranos ou de democracia, non? Porque as palabras pois, se utilizan en distintos contextos e hoxe estamos, máis que en unha democracia, estamos en procesos desdemocratizadores. E hai quen lle chama, non sei que vos parecerá, pero o que pode ser un oxímoron, democracia reaccionaria. En teoría, eso non debería ser así, non? Pero, efectivamente, e ten que ver con unha distinción tamén que ti falabas de extrema dereita. Sin embargo, eu creo que hai que distinguir a extrema dereita ou a ultradereita é antisistema. E é un factor moi importante, porque o antisistema non é solamente el pilingre este que anda por aí, non? Antisistema pode ser moita xente que vai pola ultradereita. E, sin embargo, con esta democracia reaccionaria, o que temos, máis ben, é unha dereita radical. Que o matiz é importante, por qué? Porque entra no xogo electoral e se benefician do xogo electoral e introducen a través deso medidas cada vez máis regresivas. Por lo tanto, bueno, e para rematar, solamente aquí como estamos na cousa esta dos psicólogos, a min hai un texto que sempre me chamou a atención e durante anos o comentaba cos meus alumnos e alumnas, que é o famoso experimento de Milgram, que o coñeceredes, Stanley Milgram. Como e por que obedecían e como tiñan que darlle descarga e, aínda que viran que sufrían e sufrían, seguían dándole hasta el final. E moi poucos en ese experimento paraban ou se sentían. Entón, cales son os mecanismos? Eu diría non só os psicolóxicos, sino os psicosociais da obediencia que levan á deshumanización e que levan a que o autoritarismo se impoña por unha vía que aparentemente é paternalista e que o que di o autoritarismo é unha sorte de que é o pai, como pai da familia, e esa é outra característica. O autoritarismo vai sempre dirixido a unha concepción familiarista, populista, antiintelectualista, o vemos con Trump e as universidades, ou aquilo que se decía a Universidade de Cervera, fuxia de min a funesta María de pensar. E, por último, e logo podemos volver por algunha destas cuestións, a mí me preocupa porque é unha característica constante, tanto na historia, nos distintos momentos, como como se cargan as palabras, é a cuestión antixénero e antifeminismo. E que ten que ver claramente co núcleo central, non é unha cuestión, digamos, de tirar fogueos, sino que se convirte nun enemigo claro. Non é unha cuestión simbólica e ao que se dan e o que procuran dar isto normalmente, non? Enemigos claros, respostas simples, non hai que complicarse. Pero no caso de todo o discurso antifeminista e antixénero, e iso que se construíu nos últimos anos como ideoloxía de xénero,
está perfectamente estruturado dentro de unha concepción autoritaria que o que busca é que non haxa desorden das mulleres. Eso non fai falta máis que ler os textos para velo. E, bueno, xa non digamos Putin, que dentro de lo que cabe non é tan infaltón, pero está saindo estes días que vai a poñer multas ás mulleres por non querer ter fillos. O sea, pasa directamente xa a acción. Antes era a presión social, bueno, ahora non, ahora directamente 40.000 euros te poden caer se faz algún tipo de declaración de que non queres ter fillos. As mulleres, claro, os homes se supone que poden tenerlos a todas horas, entón non é tan preocupante. Que a baixada de natalidade. Entón, para min é, e despois, se queredes, podemos comentar algunha cuestión máis, un dos puntos nucleares que non é, digamos, para despistar, sino que forma parte do entramado, do marco co que supostamente articulan todo, é xustamente a remeter contra todo o que teña que ver con sexo e xénero nas súas formulacións e baixo a fantasía, diríamos, de que hai ou se pode volver ao patriarcado. Ante, claramente, un movimento de mulleres que non vai a estar disposta a dar un paso atrás. E remato solamente con unha cuestión, porque logo podemos seguir. Hai uns anos, unha feminista norteamericana, Faludi, publicou un libro que se chama Reacción, Black's. E ela decía que o problema da reacción é cando hai un movimento forte, como o que vivimos no movimento feminista destos anos, non? Pero que o problema da reacción non ven porque crean que xa temos os dereitos, ese discurso. Pero para que queréis máis? Pero que pedís? Porque eso o escoitamos todos os días, non? Pero ela di algo que é moi interesante para entender, e di, non é porque os teñamos conseguido, sino porque pensan que chegaremos a conseguir. É distinto. Entón, vemos como arremeten contra ese núcleo duro, porque aí se xogan, entre outras cousas, o perfil autoritario. E iso é o patrón. E en eso se miden moita xente. E logo podemos falar de algunhas contradicións, como a señora esta alemana, entendes, lesbiana, e fillos que parece que non... Sí, pero con fillos tamén que tiveron que ver con cuestións, non sei, se de subrogación ou de algún tipo de... Claro, que fai que a xente non vexe esas contradicións? Hai algo que é o halo do poder, a figura e a fantasía que se construe, e outro elemento importante é como se fabrica o medo. E nas mulleres iso vemos moi claro. Como se fabrica o medo nos homes, o medo ás mulleres, e como se pretende que as mulleres teñamos medo para non ter liberdade. Bueno, creo que me pasei. Logo podemos... Gracias. Non, mas apuntaches moitas cosas interesantes, e algunhas como esta última que dis desta líder alemana, que igual, o que ven a evidenciar tamén, que igual a veces está, en esta como moitas outras cosas, con un pensamento simple, de equiparar determinados comportamentos supostamente a unha determinada ideoloxía cando non ten por que ser así. É dicir, que a veces seguramente nos convén, non son foros como este, actualizar moito a forma de pensar, porque eu creo que é a única maneira de comprender o mundo e afrontalo. Bueno, vamos ao terceiro invitado desta tarde, que é Xosé Manuel Sabucedo, que é catedrático de Psicología Social na Universidade de Santiago de Compostela.
Entre outras cousas, e ao longo de moitos anos, ten investigado moito en psicología política e en autoritarismo, en acción colectiva, e é membro da Academia de Psicología de España. É unha das figuras relevantes da psicología galega, por suposto, e tamén española. Ademais, permítame unha de Vigo, que o descubrín hai pouco, porque nos tratamos... No, porque temos coincidido durante anos, porque el foi o primeiro decano da facultade, promotor e primeiro decano da Facultade de Psicología en Galicia, e eu, anos despois, fun tamén primeiro decano do Colexio da Psicología en Galicia, e compartimos uns anos, e por eso témonos como amigos, nos queremos. E entón, digo esta broma de Vigo porque non sabía que era e temos pasado horas xuntos, o sea que non falamos de todo, según parece. Bueno, en todo caso, é como as outras persoas que nos acompañan, unha persona excelente para intentar darnos elementos de reflexión. E o que lle preguntaría, ainda que hai cousas que están apuntadas, é cales son os factores, cales son as dinámicas que provocan ou que inducen a que aparezca ou se manteña estas tendencias autoritarias. Que ten que pasar, o que é o que favorece ou como se fomenta na sociedade que estas tendencias aparezcan ou se manteñan. Non sei se se lle escoita. Non se lle escoita, Eu creo que non, porque... Non está saindo por... Eu creo que é mellor eso, sí. Dalle o botón. Está encendido. Teño que apagar aquí. Separa un poquinho, María Xosé. Separa un poquinho. Otro. Agora sí. Era el 3-4. Agora sí. Bien, pues nada, estaba diciendo que en primer lugar, que por supuesto, moitas gracias ao Colexio de Psicólogos, Colexio de Psicología por invitarme a este acto e tamén transmitir os meus parabéns ao Colexio por estes 45 anos de desarrollo brillante. Especial reconocimiento, por suposto, ás decanas e aos decanos e aos equipos de goberno que durante estes anos lideraron este proceso. Os acabo de escutar con moito interés, diciches cousas moi interesantes. Eu vou tentar, neste breve espacio de tempo que temos, apuntar algunhas cousas que poden complementar o que dixechedes e, a mellor, abrir outros temas de debate. Eu, en primer lugar, quizá por deformación académica, diría que, definir, non vou poñerme agora en plan académico, non? Pero é importante, a mellor, definir os conceptos. O tema do autoritarismo, eu creo que é un tema, ou é un concepto, que, en principio, non se aplica a un contido ideolóxico. O autoritarismo é unha forma de entender e de defender certas ideoloxías. Por lo tanto, a historia nos demostra, ademais, que o autoritarismo pode encontrarse en diversos puntos do continuum político. Temos casos, non podemos obviálonos, casos de autoritarismo de esquerdas, de extremo de esquerdas, que supuseron certos e moitos sofrimentos para a humanidade, igual que os autoritarismos de dereitas. Eu creo que iso é algo que nós, como honestidade profesional, debemos absolutamente recoñecer. O autoritarismo pode, lamentablemente, encontrarse en moitos lugares. Outra cousa, unha cousa é, e creo que tamén é importante matizar, que as ideas, esta forma de afrontar a defensa das ideas a través da imposición sobre os demais, incluso a imposición a través da violencia, é unha idea, como decía María José, que ven ao longo da historia. O que é certo é que
tamén por outra parte, que non sempre ao largo da historia os movementos autoritarios, os extremistas, tuveron moito respaldo. As ideas estaban aí, pero foron en momentos puntuales donde o autoritarismo aparece como un problema social, en canto teñen visibilidade. Recordemos a década dos 30 do siglo pasado. Os autoritarismos estaban moi vixentes, tiñan moita presencia pública. Despois da Segunda Guerra Mundial houve unha época donde os autoritarismos como expresión ampliada, como expresión presente nas sociedades, tuveron unha relativa pouca forza. No ano 2008, os autoritarismos volveron a ter presencia e visibilidade pública. Estes anos din algo sobre algunhas posibles causas e razóns que poden estar provocando a adhesión, o apoio a movimentos autoritarios. Eu sabes cosa de división. Unha cousa é que exista unha corrente, un partido, un grupo que defende a imposición, a forza para impoñer posicións, que defende a deshumanización do adversario, a eliminación do adversario. Outra cousa é con canto respaldo social conta. Creo que a nós o que nos preocupa é, que exista ese movimento, pero sobre todo que en momentos determinados unha parte significativa da sociedade asuma ese discurso. Entón, se temos en conta que pasou na década dos 30 e se temos en conta que pasou no ano 2008, veremos que o incremento de apoio aos movimentos autoritarios e extremistas están moi vinculados a condicións sociais adversas para o poder. Isto xa nos pode dar alguna pista. Que é o que ocorre en situacións económicas de crisis profunda para que eso sea unha especie de terreo abonado onde moita xente se suma a esa situación? Por tanto, se asumimos isto, eu creo que hai unha forma de entender o autoritarismo que un pouco se separa de algunhas teorías clásicas que afirmaban que o autoritarismo ten que ver basicamente con os rasgos de personalidade ou disposicións persoais. Eu non defendo iso. Lóxicamente, hai personalidades, hai persoas con tendencias máis autoritarias que outras. Pero, cuidado, o apoio ao autoritarismo non ven necesariamente esas persoas. Porque para mí o autoritarismo ten que ver basicamente o é. Non pasa nada, se un pouco de música que me estaba poñendo moi serio. Pues así decía que eu creo que como alternativa a esa visión un tanto reduccionista que como psicólogo social receito por completo, de entender o autoritarismo como basado fundamentalmente en disposicións persoais, eu creo, e cada vez estou máis convencido, que o autoritarismo fundamentalmente ten que ver con unha cognición motivada. Que quere decir isto? Que quere decir isto de cognición motivada? Quere decir que nós contemplamos o mundo, interpretamos o mundo en función dos nosos desexos e de nosas esperanzas. Este é o sesgo que nos temos. Iso entonces que quere decir? Cuidado. Quere decir que ao mellor o autoritarismo é algo máis complexo que estamos pensando. Que o autoritarismo é algunha xente a percibe como unha oportunidade para facer oír a súa voz nun momento donde sinte que o mundo ao seu redor non está funcionando, sinte que está nunha situación económica adversa, unha crise económica profunda, e sinte que os seus valores e a súa identidade está sendo amenazada. Isto que explicaría? Explicaría que isto, por lo tanto, o autoritarismo pode ser
algo instrumental. Isto é, eu apoio esas opcións en canto ao sistema no que eu vivo. A sociedade na que eu vivo non me dá o que eu creo dereito a ter. As miñas expectativas non están a ser cumpridas por esa sociedade. Eu sou un bo cidadano, eu me esforcei, a sociedade non me dá o que eu desexo. E, por lo tanto, busco unha opción alternativa. O que hai non existe. Fixemos, estamos falando aquí de algo que é moi importante. O autoritarismo, en calquer outro momento, surde a partir do seguinte, de unha demanda percibida. Eu creo que as cousas non funcionan, o sistema non me está dando o que eu requiro, e claro, frente a unha demanda ten que haber unha oferta. E moitas veces as únicas ofertas que se presentan son as ofertas autoritarias e extremas. Nun caso pode ser de dereita, noutro caso pode ser de esquerda. Fixámonos que pasou aquí en España na crisis de 2008. Aquí, en Europa, son estudios empíricos, o que produciu a crisis de 2008 foi un incremento de apoio a partidos extremistas, fundamentalmente de dereitas. En España, recordades, tuvimos dos movimentos. O momento de 15M, momento populista de esquerdas, que planteaba un discurso moi, a mi modo de ver, moi inclusivo. A sociedade frente á élite. Un discurso que facía referencia a como a sociedade ten que enfrentarse con os poderes, que está limitando os seus dereitos humanos a nivel de traballo, a nivel de identidade. Pero surdiu un segundo movimento que non foi o extremismo de dereita, cuidado, que foi un movimento nacionalista, o independentismo catalán, que a meu modo de ver, seguro que moita xente de vos non compartides, ten moito que ver con American Fest de Trump e ten moito que ver co Brexit. Porque, ao modo de ver, no independentismo catalán hai un componente moi importante de narcisismo colectivo. Aquí non surdiu a extrema dereita. A extrema dereita surdiu despois, a raíz do movimento independentista. Que quere dicir isto? Que os movimentos surden cando se senten amenazados. Cando se senten amenazados. Por tanto, outra dimensión importante do extremismo é a percepción de amenaza que teñen os grupos nun momento determinado. Se esa amenaza non é solventada polo sistema, van a buscar alternativas fora dele. Mirade, esa percepción de amenaza, que ocorre cando un grupo se sente amenazado? O grupo se cohesiona. O grupo defende, máis que nunca, os seus principios. E aquí temos un problema, que, bueno, de forma moi modesta, estamos traballando no noso grupo de investigación, gracias Laura, gracias Tamara, gracias Mónica por estar aquí, que é un concepto que nos vimos que está presente en todos os momentos extremistas, que é o monopolio da verdade. Eu, cando me sinto amenazado, me cuestiono e digo, eu teño o monopolio da verdade. Cal é o problema do monopolio da verdade? Non é únicamente que eu crea que eu teño unha verdade. Eu creo que a miña verdade é a que lle convén ao conxunto da sociedade. Pero os demais, este é un razonamento que se fan. É un razonamento que fan os autoritarios. O razonamento é o seguinte, esta é a verdade. E aquí baixamos a unha teoría psicolóxica que é a teoría do realismo psicolóxico, que di o seguinte, eu creo que o que eu penso é a verdade, pero, cuidado, a miña verdade non é boa únicamente para o meu grupo. A verdade é boa para o conxunto da sociedade. Pero, claro, o conxunto da sociedade é tan torpe, non ten información suficiente e, polo tanto, non sabe que isto é o que o convén. E aquí introducimos outro elemento máis. O monopolio da verdade únese a isto a obriga moral. Como eu creo que as miñas creencias son as que conveñen ao conxunto da sociedade, síntome legitimado, isto é, teño a obriga moral de impoñer aos demais meus puntos de vista. Isto me sona moito aos campos de reeducación
e a todos aqueles programas que intentan convencer os demais de que, cuidado, está usted equivocado. As ideas boas son as miñas. E por último, isto, pues matando de formación profesional, hai outro elemento moi importante nisto. É que isto si entra no que estamos a dicir agora da calidade e amenaza á democracia. Cando sucede este fenómeno de amenaza persoal e este fenómeno de monopolio da verdade, isto nos leva a outro proceso psicosocial moi importante. O tema da categorización social. Dividir nos outros e eles. Ese é un elemento que, se nos xogamos con esta dinámica de nosotros ou eles, é unha dinámica tremendamente peligrosa para o que é a convivencia democrática. Porque se eu xogo a nosotros versus eles, eu vou a ter, ou vamos a ter, unha lealtade partidista. E a lealtade aos principios democráticos pasa a un segundo lugar. O meu interés vai a ser o benestar do meu grupo, non o benestar común. Por tanto, principios fundamentais que ten que regir o funcionamento da democracia común, como son os dereitos humanos, está sufrindo a partir deste proceso de categorización nosotros versus eles, donde nós somos os vós, os outros son os enemigos. E dame igual quen faga esta categorización, porque desde o momento en que hai os outros e os considero os meus enemigos, vou a deshumanizarlos. Pero mirade, isto, como digo, atenta contra os principios fundamentais básicos da democracia. Onte todavía, a portavoz do presidente Trump, Caroline Leavitt, fixo unha declaración fantástica que demostra como os autoritarismos se van colando nos sistemas democráticos, porque, cuidado, hai unha novedade entre os autoritarismos desta época a dos anos 30. Os desta época, prácticamente ningún autoritarismo renega da democracia. Están dentro da democracia. Pero, cuidado, a democracia ten que respetar o que decimos nós, porque temos a verdade. Mirade, onte, non sei se a mellor non recordades, esta portavoz de administración americana, Caroline Leavitt, dixo o seguinte: un xuez, creo que paralizou unha destas órdenes presidenciais de Trump. O sea, francés. Ela dixo: como se atreve este señor que non foi elexido a cuestionar a autoridade de Trump, que foi elexido polo povo? Descoñece o que é a división de poderes, descoñece o que son os dereitos das minorías, descoñece o que son os dereitos humanos. Este é o problema realmente que os autoritarismos están introducindo no sistema democrático. Bueno, Xavier, disculpas. Gracias. Gracias. Gracias, José Manuel. No, eu creo que estades dando pé para seguir, que é do que se trata. Entón, simplemente un par de apuntes. Primeiro, tedes nas cadeiras un par de cousas, un cuadradito que me dixo a mí, un código QR, que creo que é para facer unha avaliación posterior quen queira facer do debate, e unha tarxeta que sí que vos pediría que se algunha xente ten algunha pregunta concreta, algunha cuestión que queira sugerir, que a escriba e a pase para que nos la chegue aquí á mesa e podamos introducirla tamén no debate. Bueno, eu das cousas que decíades quedeme con algunha e creo que me gustaría tamén intentar plantear que se ampliara algunha das cuestións que dixestes. Por exemplo, unha das cuestións que se achaca a estas novas tendencias de extrema dereita é incluso utilizando terminoloxía ou conceptos que surdiron na esquerda, por exemplo, a hexemonía de Gramsci, por exemplo, que están intentando, coas batallas culturais, é dicir, colonizar o discurso público. E eu vivín, e recentemente, o sea, a sorpresa non da criminalización dos inmigrantes, que é unha cousa como máis, que se pode dar máis por sentada, pero eu lembro as primeiras veces que escoitei cuestionar abertamente en programas incluso de
de prime time de televisión, a igualdade social, por exemplo, ¿no? É cando pensas, aquí está pasando algo, é dicir, que haxa este nivel de cuestionamento de consensos que eran básicos en unha hora de televisión de máxima audiencia, o sea, que teñan o valor de defender públicamente que hai que renegar de igualdade social, igual que eses discursos que xa cuestionan abertamente o feminismo ou os dereitos das mulleres. O sea, este tipo de cousas... Bueno, eu a veces o decía de broma, pero falando de revolucións, ideanos e tal, decía, non, ainda estamos na Revolución Francesa, pero es que eu creo que sí, es que agora se está cuestionando a fraternidade e a igualdade, se está cuestionando eso. Da liberdade non falará María José, pero quero decir que realmente se están cuestionando principios tan básicos como eses, que son os da Revolución Francesa, é dicir, que non é a Revolución Bolchevique, non, son principios básicos. Entón, eso me suxería, aparte do que entre vos quería decir, esa era unha cousa que me parece interesante, e outra que enlaza co que agora estaba dicindo José Manuel, que tamén, e María José tamén fixo posiblemente alguna referencia a ese tipo de problema, que e que nos leva tamén hasta que punto son non parecidos os fascismos dos anos 30, estas novas extremas dereita, pero o problema é se pode existir democracia sin dereitos, porque efectivamente estas forzas hoxe non renegan, por lo menos aparentemente até hoxe, a democracia, ¿no? E reivindican as votacións, incluso os plebiscitos, os referéndums, pero, sin embargo, cuestionan os dereitos humanos. Entón, digo por entender ou por analizar cara que o sea, que tipo de alternativas políticas poderían plantexar este tipo de forzas si gobernan. Bueno, entón, eso son dúas cousas e se vos parece, podedes interrumpirvos entre vos, se queredes seguir pola mesma orde ou quen queiras tomar a palabra. Falando, se queres, deste último, do tema da relación entre democracia e dereitos humanos, eu quero vos saber que unha democracia, a democracia, en sentido liberal, ¿no? Que é o que estemos nós, nese sentido. Eu creo que ten que construirse a partir de unhos consensos básicos, os únicos consensos básicos que poden realmente, o que se adecúan ao que debe ser unha democracia nos tempos actuais, son os que están recollidos na Declaración Universal de Principios Humanos. O sea, esos son os elementos, son os principios e as guías que deben guiar calquer debate político. Tío, pensabas, ben fai un momentiño, se está cuestionando o tema da igualdade, non? Pero non só eso, pero eu creo que estas cuestións, Xavier, o modo de ver, dende o punto de vista académico, outra cosa depois é a política práctica que entran en xogo outras variables, non? Estrategias políticas, como me diferencio, como gano máis votos e cousas destas. Eu creo que moitas veces, cando surden estes tipos de temas, máis que dirixirse a criminalizar a fonte ou deshumanizar a fonte que lanza os mensaxes, eu creo que nós deberíamos, basicamente, baixar o contido das mensaxes, explicar á ciudadanía que significa cada mensaxe e as consecuencias que ten cada un dos mensaxes. O tema da desigualdade. O tema da desigualdade, hai estudios en psicología social que demostran claramente as consecuencias que ten no funcionamento da democracia. A xente cree menos nos partidos, a xente desconfía do sistema, a xente, pero non só iso, sino que se perde algo fundamental que debe formar parte dunha democracia e do capital social, que é a confianza interpersoal. O sea, unha democracia non funciona se non hai confianza interpersoal. E se non hai confianza nas institucións. Neste momento, Xavier, o gran problema que temos, basado nas enquisas do CIS. Na última enquisa do CIS di que o 75% dos españois están de acordo ca democracia. Se puxa unha resposta de xeada social. Pero lle pregunta, usted está satisfeito ca democracia actual do país? Non. A enorme maioría deste país non está satisfeito ca democracia actual. Eso, para calquer membro de calquer partido político, neste momento tiña que ser o objetivo fundamental. Que está pasando? Eso que quere decir que hai un potencial aí enorme
de persoas que en calquer momento se poden asumirse a un discurso absolutamente contrario ao que todos desexamos. Ese é o gran problema. Esos datos están aí. A iso habría que facerlle frente. A mí me preocupa... A mí me preocupa... Separa un pouquiño, que non toque así. Sí. Me preocupa ata que punto, tanto na academia como cando se toma... Di 3-4. Cambiamos. 5 ou 6. Tamén funciona. A mí hai unha cousa que me preocupa e que ten que ver cos medios de comunicación ou como nos relacionamos ou a responsabilidade que temos cando falamos en público. Porque eu creo no poder das palabras, para ben e para mal. Entón, dereitos humanos, nos enchemos a boca. Perdón? Cos dereitos humanos nos enchemos a boca. A mí me interesa, nós temos unha Constitución, como a Constitución americana, ou norteamericana, ou todos, non? Nos dotamos dunha Constitución na que non solamente temos eleccións libres, competitivas... Xunta máis, para que se escoite mellor. Nada, non xunta máis o micro para que se te escoite mellor. Estos aparatos. Temos eleccións libres, unha democracia liberal representativa, pero en realidade o ámbito político non é só esa participación, as institucións. Pero todos vemos como a Constitución hai que desenvolvela, non se cumple o dereito a vivenda. Se empezamos a recorrer, cal é o problema? Que non hai un sentido común en este momento político porque se foi destruindo. Despois da Segunda Guerra Mundial construíse toda o que leva a dereitos sociais, xustiza social. A partir dos anos 80 e xa claramente nos 90 esos anos e empezou a permear unha concepción neoliberal na que nos podemos incluir todos e todas como cómplices. Por lo tanto, non é só unha cuestión de estamos agora aquí e caeron do ceo, sino como a retórica que nos mesmos propiciamos e que acabamos convertindo en un mantra, a mí me preocupa. Hai que ter responsabilidade e non reproducir eses mantras. Porque se nos enche a boca con dereitos humanos. E onde están? A bestialidade deshumanizadora a que estamos asistindo. Entón, haberá que cambiar eso e asumir a responsabilidade que nos compete a todos. Precisamente porque o que tratan é de que teñamos medo, de configurar un enemigo polarizado. Claro, pero eso non se vai a facer, digamos, cambiando solo, perdona, porque eu creo que a parte psicolóxica é importante, pero non é a única solución. Para min, para isto, a parte importante é a política, non só do político, sino como construímos unha comunidade que é sempre complicado e difícil, e ese é o que necesitamos para que non haxe extremismos. Estou totalmente de acordo contigo que autoritarismo en todos os lados e entre os máis progres. Entón, eso non é e está estudiado. Por lo tanto, a cuestión é como do que pode ser eso que o neoliberalismo contribuiu a que ti eres responsable de ti mismo e de todo o que te pasa. Non é esa responsabilidade. Como esa responsabilidade trasladamos ao plano de acción política conxunta, porque se non hai acción colectiva
non hai liberdade ni farrapos de gaitas. Claro. Entón, eu creo que ten que haber formas de contrarrestar, non repetindo mantras e non estando sempre falando do que falan estos que nos queren levar con esa linguaxe ao seu terreno. E que, no fondo, desdemocratizan, se aproveitan da democracia, pero desde a posición autoritaria. E, polo tanto, cargándose todos aqueles instrumentos que son digamos, unhas barreiras de contención para que non nos sobrepasemos, non? Porque hai límites. E, por suposto, aquí hai elementos que veñen sobre todo, deses anos que vai penetrando o neoliberalismo, e despois, eu creo que hai 3 momentos, non digo eu, digo moitos, pero para mí son fundamentales. Un é o 11 de setembro, que altera claramente a visión da relación intercultural, por exemplo, non? E a crise do 2008 e a crise de refugiados, non nos olvidemos, do 2015 foi, non? Estas son 3 crisis profundas que están detrás e que xeneran antisistema. Eu en eso estou de acordo contigo, xeneran antisistema, pero a cara do antisistema é a visión eu chamaríalle dereita radical, que ten como característica ser autoritaria, ser populista, ser antixénero, familiarista. A familia é natural e prepolítica, e esos pilares son fundamentales. Entón, a mí o que me preocupa, como lle preocupaba a Aren, era como construir un mundo común, como reconstruir ese sentido común da cultura política que en estos momentos está amenazado. Pero, é dicir, a situación é moi complexa, lo sabemos, pero hai formas, polo menos na medida do posible, de non entrar a estar falando sempre, a reproducir mantras, como que agora os xoves son todos fachas, pois non. Claro, isto é evidente. Non son. Claro, claro. E ao final acaba sendo o efecto Mateo. É dicir, porque digo o caso da xuventude porque se está repetindo. Bueno, pois o mellor en Madrid sube un pouco máis, pero que aquí, que vexo en Galicia, a xuventude é extraordinaria. A mí me sigue sorprendendo. Entón, hai que ter cuidado. Os medios de comunicación potencian esa visión tamén, e nos caemos moitas veces nas trampas de estar todo o día repetindo, e o que facemos é provocar, e eu creo que hai que actuar a outro nivel de responsabilidade, non? Me parece a mí é o que me preocupa, non estar reproducindo constantemente, porque esa é a chuvia fina que vai penetrando e que nos vai alterando, como penetrou o neoliberalismo na socialdemocracia, descaradamente, non? E así estamos. Non sei se... Sí, varias cousas. Primeiro, un último que dicías que estou completamente de acordo contigo, que non se pode xeralizar con eso dos xoves, pero hai un dato que é así. En todas as enquisas din que os menores de 25 anos, as posicións políticas, a maioría abrumadora é a abstención, pero o primeiro partido en intención de voto entre os menores de 25 anos é Vox, en España. Nos homes, sobre todo. E nos homes, sobre todo. Ese outro tema, porque está abrindo entre os mozos unha fenda por xéneros tremenda. Logo, dos temas que plantexaba antes Xavier, só a comentar o que decías da igualdade social e tal, Milei ganou unhas eleccións dicindo que a xustiza social era unha estafa, literalmente, e por certo despois repetiu no Isabel Díaz Ayuso, ainda que tamén é certo que algúns do seu partido tiraron un pouco das orellas porque xogaba demasiado forte. E ti preguntabas hacia cal é o proxecto, que cara que modelo de democracia imos. A ver, en Europa xa pode haber un referente que é Hungría, e que é unha democracia que se mantense a formalidade, unha democracia instrumental, formal,
como unha especie de cascarón baleiro, onde hai eleccións cada 4 anos, onde non os opositores non os meten na cadea, pero cada vez vais arrinconando máis os dereitos das mulleres, prívase de dereitos homosexuais, arrincónase os inmigrantes, etc. Ese é un posible modelo onde, bueno, pois eso, están os adornos da democracia, pero a sustancia vaise perdendo. E logo xa hai as posicións máis radicais que están nos Estados Unidos, non? Eu lembro aí este tipo, Peter Thiel, este magnate de Silicon Valley, que foi un dos fundadores de PayPal con Elon Musk e tal, este escribiu xa hai tempo que a democracia e a liberdade son incompatibles. Porque a defensa dun individualismo extremo, salvaxe, digamos que é a reivindicación da liberdade do depredador ao que non se pode poñer ningún impedimento para que devore a víctima. E aí hai incluso unha certa escola de pensamento, por chamarlle algo, isto que se chama ilustración escura, hai un tipo que se chama Curtis Yarvin, que, por certo, é un dos inspiradores do vicepresidente dos Estados Unidos, de J.D. Vance, que defende abertamente unha monarquía, que di que isto hai que xestionalo como unha empresa e ter un presidente que sexa un conselleiro delegado. O curioso é, e bo o título do foro, que, claro, plantease autoritarismo e liberdade como termos antitéticos, e iso é o que nos indica o sentido común. O perverso de moitos destos novos autoritarismos é que eles se erixen se apropian da bandeira da liberdade, eles se erixen nos auténticos defensores da liberdade. E entón, e volvo ao que decía ao principio desas apropiacións extrañas, por exemplo, podemos ver aquí en España como os mesmos que reivindican o franquismo logo son os que din que defenden a democracia pura frente a unha especie de tiranía na que estamos vivindo, non? E esa confusión fai todo máis perverso e creo que como máis difícil de manexar a situación e de combatila, non? Sí, só brevemente, o sea, aquí non se trata, vamos a ver, yo entendí mal o que dixo María José, non se trata de repetir mantras, sino que eu creo que aquí o que estamos a decir é o seguinte, e creo que se explicitou, non? O sea, as persoas reaccionan ante contextos e realidades sociais para eles, ante medidas políticas, ante medidas sociais. A xente responde ante iso. Entón, si nosotros o que estamos vendo agora é que gran parte desas medidas non están contando co apoio de moita xente. Dicía agora, Xosé, co tema da xente nova respecto ao que está ocurrindo neste momento. Entón, nós temos que partir de eso. Si algo non está funcionando, temos que ver que non funciona. Evidentemente non son eu quen pode ser significado como reduccionista en psicología. O sea, o comportamento humano se produce basicamente como interacción entre o contexto social que está aí e as persoas. Porque o contexto social existe por acción das persoas, se retroalimenta. Por tanto, se nós non somos quen, neste momento, de convencer a xente de que existen necesidades de cambios sociais importantes para poder lograr e mantener as liberdades que tivemos durante moitos anos. O dicías tú moi ben. A ruptura que se fixo entre a década dos 30 e a década dos 80 foi debido a que por que non apareceron movimentos autoritarios? Porque estaban aí. Por que non contaron co apoio da ciudadanía? Porque a ciudadanía sentía que nese momento o sistema daballe posibilidade de desenvolvemento personal. Chega un momento aquí en que estamos nunha auténtica crisis. Razóns, posiblemente porque se abandonaron gran parte das políticas sociais. Pero como volvemos a conseguilas? Porque alguén diga, mañán fago esta norma, esta lei? Non. Será a partir, basicamente, de unha política donde saiba discutir que a xente que pense de forma distinta, que teña capacidade persuasiva e crear para que a xente diga, oiga, fíxate, aunque eu non crea nesto, iso creo que é conveniente. Porque a xente hai que dicir o seguinte,
Si nós vivimos nunha sociedade individualista, donde o outro o enemigo, donde o tipo de relacións é entre comer e ser comido, aquí iremos perdindo todos. Entón, hai dúas vías para chegar a que vivamos nunha sociedade donde todo o mundo máis ou menos nos respetemos e donde máis ou menos podamos sentirnos seguros. Isto é, a xente, todos nós necesitamos cubrir necesidades básicas. Unha das básicas é a de seguridade, a de recoñecemento social. Moitos grupos actualmente se están mobilizando por algo que se chamaba Hegel, precisamente. Hegel planteaba como un elemento de acción colectiva, como un elemento de crispación, un filósofo Hegel. A falta de recoñecemento social. Que dicen hoxe en día moita xente? Non me sinto socialmente reconocido. Iso habrá que facer frente a eso. Habrá alguén que, aparte de crear estrategias políticas para eliminar o adversario, habrá alguén que, aparte de usar estrategias para ganar votos, pense neste tipo de cousas. Esa é razón. Esa é razón. Pensando a justicia social. Hai un filósofo canadiano coñecido que química. Sí. Dixo, xa hai como 20 anos, dixo, temos as mellores teorías da xustiza da historia e o mundo vai por outro lado. Aumentaron as desigualdades e o crecimento. Non é certo. Bueno, hai unha parte de certo. Non é certo. Ti non vas... Non é certo. Eu non son platónica. María José, E ti eres aí e estás con... Os datos. Existen a desigualdade, afortunadamente, e como dice Steven Pinker, a humanidade, moi lentamente. Moi lentamente. Foi avanzando. Hoxe en día existe moita desigualdade, demasiada desigualdade. Demasiada? Demasiada desigualdade. Pero non ten nada que ver ca que existía fai 40, 50, 100 anos. Diminuiu a desigualdade entre os países, pero aumentou a desigualdade dentro das sociedades en Occidente. Tampouco, non. Fíxate que antes había os señores feudales e os pobres. Sí, estou falando nun período histórico máis reducido, desde a Segunda Guerra Mundial ata hoxe. Claro. O que disminuiu foron as desigualdades, obviamente, entre a China e Europa. Vamos aos datos. Espera, a ver. Sí. A pirámide. Sí, acaba. No me digo que eso está y Piketty. Sí. Uno de los gurús. Da historia da igualdade, ves claramente como efectivamente se foi ensanchando, pero o que, claro, con moitos anos, e cas políticas, sobre todo, despois da Segunda Guerra Mundial, do Estado intervencionista e todo eso, ben, pero os datos hoxe, que é o que nos dan? Que hai, non sei, cantos son? 5, 6, 7 señores que acumulan todos os cartos e... Eso é certo. Bueno, pero esos son datos. Pero o que te quería decir con eso é que eu non son capaz de convencer con un discurso, porque non é unha cuestión de convencer en sentido racional de que yo le dé la chapa a ese que dice ti colles a estos de Vox e que podo si eles non van a estar dispostos a falar. Eu teño que buscar formas de transformación porque eles a mí me identifican como enemiga. Entón, bueno, pois pode ser cortés, non sei, no Congreso, que parece que tampouco, non? Pero, en realidade, cando estamos falando de como cambiar, ou como, xa non digo cambiar, sino frenar, determinadas políticas regresivas ou movimentos regresivos, non pode ser pola vía racional. Eu creo que só é pola acción colectiva. E a acción colectiva estamos vendo contra Altri, polo tema da sanidade, é dicir, de movilización que leva que a xente se sinta segura porque ten confianza, aprende colectivamente e deixa de estar co mantra de todos son iguales, a política non sirve para nada. É a única forma. É difícil, por qué? Porque
como decía outra, voamos sin instruccións. Entón, a mí me preocupa eso, porque eu le puedo largar, vamos, un discurso, le pongo a Platón, a Hegel, a todas as autoras, pero non sirve para nada, non sirve. Si me permite, simplemente, mira, o tema da acción colectiva é fundamental, bueno, nos levamos anos traballando neso, vemos como sirven realmente para crear novas agendas públicas, como sirven para movilizar a xente, como sirven para crear novas identidades sociais. Pero ti partes de outra cosa que é moi interesante. Como facemos para chegar a aqueles que non pensan como nós? É un tema fundamental. É un tema que, de forma modesta, estudiou a psicología social. Sabemos que realmente non podemos chegar, nunca vamos a chegar, a alguén que está situado no outro lado. Por qué? Porque os temas se politizaron tanto e hai unha polarización afectiva tal que a xente xa non discute de ideas. Tú, diga o que diga outro, non o vas a creer. Portanto, nós o que temos que facer, que facemos nós, o que intentamos facer nós, cando se intenta mellor cambio de opinións en certos grupos? Primeiro, ti sabes que se ese mensaxe de cambio o fai un membro do seu grupo, non vai a ter ningún efecto. Porque a xente te ve como alguén do outro grupo, portanto, non te fai caso. Que hai que facer? Evidentemente, os líderes de Vox non te van a facer caso. Pero vos ten moito tipo de votantes que en su momento votaron por outro partido e pasado mañán votarán por outro partido cando as condicións sociais mellor votarán por outro desarán. Que hai que facer? Que alguén que eles perciban como non de o seu grupo faga discursos destos. Que nos convén a todos? Nos convén o enfrentamento ou a convivencia? Que nos convén? Iso é o que hai que facer. Hai que buscar estrategias de tipo. Digo eu, que eu creo que os partidos, os think tanks dos partidos, aparte de pensar en como podo ganar un par de votos aquí ou ali, sacando un ou outro escándalo, o que habría que neste momento que crear o think tank, pensar, bueno, na sociedade democrática española, na europea, na mundial, temos un serio problema. Xente que se presenta con ropaces democráticos, porque non se presenta como antisistemas, están entrando no sistema, como decíamos antes, están modificando a declaración onte da portavoz de Trump, é un claro síntoma. Que fai os jueces? Que fai outro poder meténdose no noso? Aquí podemos todo. Isto que temos que pensar, como facemos? Eu creo que neste momento existe coñecemento, non digo que sea ese coñecemento aplicado de solución xa, pero marcan a pista por onde se pode ir. Primeiro, como te dicías antes, creando evidentemente movimentos sociais que visibilicen o tema, no poñan na senda pública. E depois ves como nos acercamos, pero mira, hai unha figura que te mencionaches antes tamén, o Xavier, ao principio. O tema da hegemonía, o tema de Gramsci. Que decía Gramsci de como lograr que a filosofía marxista fose asumida por a xente normal e cotidiana? Gramsci dicía, mira, como vayades a un sitio a soltar o tema da macroestructura, hai que anclar as novas ideas no sentido común da xente, nas creencias da xente. E aí é como a psicología leva anos demostrando que hai que facer. Anclar as novas ideas, as ideas que ti queres implantar nos que son as creencias de sentido común. As ideas de Gramsci, por certo, serviron para que outro psicólogo social, conocido como Moscovici, desenvolvese a súa teoría. Pero deixo aquí xa, porque senón estou falando demasiado e teño disfonía. Digo, a propósito de Gramsci, Mussolini dixo que se encargaran de que ese cerebro Non pensara. Pero pensou e escribiu. Pensou e escribiu. E temos as súas ideas. Pero aí é outro dos elementos de do problema do peligro de pensar, e non só dos pensadores, sino da ciudadanía normal, que non pense. Sí, o problema do discurso rápido, o problema do discurso racional que decías ti é que, como comentaba Xosé Manuel, e sobre todo no mundo das redes sociais, as respostas que se buscan son puramente emocionais. Claro. Só se busca o impacto emocional. Eu insisto moito no das redes sociais porque falaba desde paralelismos cos fascismos dos anos 30 do século XX. O nazismo creo que non se pode entender sin a eclosión da radio e sen a utilización da radio.
E creo que estes novos movimentos autoritarios de hoxe non se poden entender sen as redes sociais. Sí, eu creo que aí, bueno, e hai quen di, ¿no? que son os que permitiron sair da marginalidade, aparte de todos os factores que xa se comentaron, ¿no? Entonces, bueno, eu por decir, porque coñecido, pero bueno, para situar o termo cuantitativamente no que está, que hoxe si, bueno, afortunadamente teñen discrepancias, sabedes que hai tres, digamos, liñas dentro das extremas dereitas europeas, pero se estuvieran unidos serían a segunda forza no Parlamento Europeo, e o 28% dos europeos están gobernados por estes partidos, é dicir, que non estamos falando de calquera cousa, é unha forza política relevante, non? Eu, en todo caso, antes saliu unha idea que a mí me parece, bueno, polo menos, porque está claro que, en todo caso, todo isto leva, e hoxe tamén tivemos unha convidada que non pudo vir finalmente, porque tuvo un problema, que era unha politóloga valenciana, que ten un libro, por certo, La extrema derecha en Europa, que recomendo, é breve e é interesante, non? Porque está claro que todo, en última instancia, ten tamén a súa plasmación na política, non? Pero hoxe, aproveitando que estamos aquí, ou estades, vamos, sobre todo, xente de outras disciplinas. Antes saliu por aí, non sei a quen citabades, pero que si son compatibles a democracia e a liberdade, non? Alguén... Pero, entón, para mí o problema é, porque leín, tamén hai un libro tamén de un historiador portugués, Fernando Rosa, sobre novas dereitas, bellas dereitas, que tamén acaba de sair. E, por exemplo, cosas que se falan nestes tipos de textos de politólogos, digamos, chega a plantearse a pregunta de si realmente hai compatibilidade ou é compatible ou ten que coexistir necesariamente o capitalismo coa democracia, porque o capitalismo naceu antes da democracia e existe ese capitalismo en países non democráticos. Entón, o problema é, en última instancia, xa para tamén ir, bueno, encarando a fase final do tal. Entón, o problema é, para min, e xa que estades aquí académicas e académicos, que é a liberdade? Claro, porque o problema é a liberdade, para min, e facía unha referencia cando iniciei a mesa sobre a experiencia propia da xente moza que nos anos 70 nos metimos no activismo político contra a dictadura, tiñamos moi claro que era a liberdade. A liberdade non era facer pantanos, non era facer carreteras, nin siquiera era facer vivendas. É outra cousa. Entonces, por que iso pode facer unha dictadura? O cemento está a disposición de todos e de todas. Entón, a mí eso me parece unha cosa importante, porque creo, dentro disto que se está a falar de, digamos, que tipo de discurso, que tipo de análisis, que tipo de mensaxes lanzar, se esa nación colectiva, se esa no que decías ti, digamos, con criterios persuasivos desde o punto de vista da psicología, o problema, hai cousas que hai que rescatar. Probablemente tamén se di, un dos graves problemas que houve é que todas as grandes forzas políticas, tamén as grandes forzas de esquerda, abrazaron o neoliberalismo. Non se facía outra política económica. Parecía que non había máis que facer que as políticas económicas tal, non? E claro, se empeza a non haber alternativa, pasa seguramente que hai xente que acaba, digamos, desencantada e tal. Pero, bueno, a mí esa cuestión da liberdade me parece interesante, porque, e por eso eu creo que se contrapón, porque eu si teño algo claro, é que está en contraposto o autoritarismo e liberdade. Bueno, e perdón que está aquí a especialista, eu falo desde o punto de vista de activista, se queres. Pero a mí iso me parece importante, porque, en última instancia, hai quen defende que a liberdade é a liberdade de empresa. O tomar cañas. O que decía Joan cando ponía o exemplo, ese un libertariano. E iso é unha corrente que leva moito tempo. Non é da hora. O que pasa é que hai... Nos de aquí coñecimos o anarquismo, que un libertario é un anarquista. Estos son libertarios de dereitas, da dereita radical, e que defenden libertade e propiedade. E a propiedade non ten límites. Entón, ese é un principio básico. Porque inclusive Locke ou o famoso este de a riqueza das nacións poñían límites ao crecemento económico e á propiedade. Pero estes non teñen ningún límite. Entonces, libertade, propiedade. Esa sería unha forma de entenderlo, non? Para mí, a liberdade individual non se pode dar se non hai liberdade colectiva. Porque
Eso é como epíteto, ¿no? El estoico que es libre encadenado. Bien, sí. Pues aquí estamos falando da liberdade colectiva, que te permite a ti, pues poder sair á rúa e que non teñas medo de que te violen ou que te rouben ou que... Por qué? Porque hai unhas condicións de libertades, non? Eu estou de acordo contigo en unha cousa fundamental e é unha forma de unha frase que se cita sempre de Rosa Luxemburgo. Sí, la libertad es la... A liberdade la del otro, é... La del otro. A liberdade para... Es la del otro. Es la del otro, exactamente. Porque se eu falo da miña, ou é en termos de propiedade, ou é en términos estoicos de que eu podo estar preso, pero soy libre en el pensamiento e na mina... En todo caso, a liberdade hai que ver como se articula a liberdade individual e a colectiva. Claro, isto de libertad es tomar las cañitas. Contrapartida, autoritarismo. Porque eso quen o di? A que está impoñendo a súa perspectiva. A que está impoñendo a súa lógica. É a lógica do poder. O que pasa é que a xente se apunta porque non pensa. E así como eu non creo que se poda convencer a ninguén pola vía racional directa, sí creo que o que hai é que escoitar, pararse a pensar. Por eso pensar é tan peligroso. E entón estamos metidos aí en esas redes, en esos non escoitamos, o que hai é ese balbordo que hai reproducido no Parlamento, que cada vez non se sabe xa o que hai, nas redes, nas tertulias, en todo. Claro, quietos, hai que pensar. Pensar é unha necesidade, decía Bale, como comer ou dormir. É unha necesidade básica. Entón, amigo que me di a liberdade é que libre para qué? Para estar parado na casa. Esa frase de Lenin, libertad para qué? Cuidado con esas cosas que nos levan por terrenos... No, libertade para qué? ¿Para qué? Sí, no, pero cuidado con esas preguntas porque... E me acordo que era un señor que gobernaba este país e supuestamente era de izquierda, que era preferible morir no metro que nun... Verdad? Bueno, pues no sé, que temos boa memoria, por lo menos. Yo ahí no sé, porque Moscú, Chequia, todo ese tipo no fueron moderados. Había outro presidente, que foi presidente español, que foi de dereitas, que tiña tamén unha idea peculiar da liberdade, isto máis chusca, que dixo aquelo de... ¿Quién es a mí el Estado para prohibir que pueda conducir después de tomarme 4 litros? Y eso sí que tronca bastante con esa idea de liberdade. Por un lado, a reducción da liberdade á liberdade económica, puramente, ou a propiedade, como ti decías, e logo ese individualismo feroz, salvaxe, que vimos moitas das reaccións coas medidas da pandemia, non? É dicir, e aí foi onde saiu das cañas, que a mí ninguén me pode prohibir que leve unha máscara, que usted pode contaxiar as persoas, pode estender a enfermedade xa, pero o Estado non ten por que inmiscuirse, o son libre de andar por onde sexa o que se contaxe a la L que apande con iso, non? Ese libertarianismo ou anarquismo de dereitas, non? Por decirlo así, que creo que parte sobre todo de este individualismo extremo que, en fin, en que derivou o capitalismo. Bueno, Xavier, para finalizar, hizo la típica pregunta sencilla. ¿Qué es la libertad? Pero contéstalle co de Lenin e xa está. Sí, ¿para qué? No, bueno, es una pregunta clara, pero claro, que a estas horas y aquí... Yo creo, o sea, un poco recogiendo ideas que comentamos aquí antes, yo creo que algún dos conceptos, esto sería para desenvolver moito máis, ¿no? Pero algún dos conceptos de liberdade están expostos
nun dos documentos máis importantes que creou nunca a humanidade, me parece. Pero é algo como tanto, está aí todo, a veces non se ten en conta, ou a veces un pouco, a veces pues, se frivoliza. Es, que comentábamos antes, a Declaración Universal de Dereitos Humanos. E fala de libertades importantes. Libertade de pensamento, libertade de acción, libertade de expresión. Bueno, e tamén libertade para respetar os dereitos individuais de cada uno para expresarse sexualmente como queira e lóxicamente como queira. Ese creo que é o camiño que hai que recorrer. As outros tipos de liberdade que comentábamos aquí de forma un tanto ahora, pues, graciosas porque eran graciosas, non? Son libertades que atentan contra a liberdade de outros, que atentan contra a saúde de outros. Eso non é. Pero eu creo que esa é a liña. Pasa que bueno, a pregunta é tan sencilla como para solventar ahora aquí e de seminario. Pero bueno, Xavier está ben para unha provocación. Sí, non digo que sea fácil, pero danos a tu idea, danos, Xavier, Devolve a pregunta. sí, danos, que es para ti a liberdade? Eu tiña clarísimo, cando tiña 15 anos tiña clarísimo. Ahora. Era acabar con unha ditadura que te prohibía besarte na rúa, que te prohibía asociarte, que te prohibía opinar. Eso é a liberdade. Faino positivo, entonces. Poder opinar, poder dar... Claro, está clarísimo. Non é que me fixeran autopista... Exactamente. Dereitos humanos. Están nos dereitos humanos. No artículo 18, artículo 19. Evidentemente. Fala disso precisamente. Claro. No, pero Sí. eu quería matizar que ti decías autoritarismo non liberdade. E eu te digo, autoritarismo ten un concepto de liberdade. Por eso as palabras están cargadas e por eso hai que ter cuidado de como as empregamos. Porque cando dice lo de las cañitas, está exercendo desde o poder. Entón, un autoritario ten un concepto de liberdade. Basado na propiedade, basado no individuo e no poder que pode exercer. Entón, non son contradictorios. Bueno, unha concepción darwinista, non? A liberdade do máis forte. Tamén, claro. Aí esa vía, porque hai outros que non creen na evolución, son negacionistas. Pero son darwinistas sociais. Claro, son anticientíficos, pero aí o xogo de palabras podes unilas. Autoritarismo e liberdade, se anotan todos, desde Abascal a cuantos máis. E outros que non son dese nivel, sino no sentido común que poda funcionar. En 10 minutos máis ou menos seredes libres para ir a tomar unhas cañas. Pero temos aquí unhas preguntas que, bueno, algunhas xa saíron, pero en todo caso recollo. É dicir, que alguén que plantea que papel ten a economía en todo isto e se o autoritarismo ou se non é senón unha ferramenta do capital, bueno, de alguna maneira saiu, é dicir, si hai unha tendencia que resposta a intereses, entendo que se refire a iso, e despois outras dúas que falan, digamos, do sector anarquista da poboación, é dicir, que si son radicais pero non autoritarios, si son violentos pero non autoritarios, bueno, o sector o libertarianismo, non? Non sei se se refire aos sectores anarquistas clásicos, ¿no? É dicir, que papel xogan ou que podrían representar. E despois a última é por que os discursos universalistas son cuestionados e catalogados como discursos de minorías radicais, ¿no? Como se podría solucionar. E, bueno, enlaza un pouco que tamén planteaba José Manuel de como construir un lugar neutral para o diálogo e a comunicación de todas as partes implicadas, ¿no? Bueno, non sei, digo, se queredes incorporar estas... Sí. Desas ideas extremas do libertarianismo, un exemplo moi prototípico é Milei, aínda que algunhas das cousas as abandonou agora que está no poder, pero ele na oposición decía cousas como que había que deixar a xente libre para comerciar con órganos. Para comerciar con órganos, poder vender os seus órganos e tal. E esa concepción extrema, un pouco salvaxe da liberdade, non? Sí, sobre todo porque ten connotacións económicas. Vende o que non ten cartos e compra... Efectivamente. Iso que fai... Vamos aos temas de, por exemplo, o debate típico da prostitución, non? Exactamente. Reforza... Ou dos ventres de alquiler, de aluguer. Exactamente. Iso reforza a xente con poder frente a non poder. Claro.
Bueno, non sei, nos quedan máis ou menos 10 minutos, non sei se queredes facer unha última intervención, así, resumen, reflexión. Como veches ti o debate, claro? A tua opinión, claro. No, a mí pareceme interesante, quero decir, porque en última instancia tampouco se trata de chegar a conclusións, se trata de pensar, desde o meu punto de vista. Por eso, no, bueno, algunha vez en cuando non está mal. Si nos atrevemos coa libertade, temos con todo. No, pero bueno, que a mí parece que é importante pensar, o sea, pensar a realidade, pensar por que pasan as cousas e pensar que se pode facer, no? Antes se falaba, por exemplo, do tema da xente nova, no? Bueno, pues aí habrá que escoitar tamén, pero, bueno, evidente, tamén é curioso. Non sei a quen lle escoitaba hai pouco sí, creo que foi Gotía, lle escoitei a Antón Losada que decía, no, cando discutía con unha persona e tal, me decía, no es que non me entiendas, es que non estoy de acordo contigo. Quero decir, que a veces, e decía tamén, no, es que a mellor hai algunhas destas homes, en concreto, que o que queren é volver o que saben que era antes, que decir que, bueno, os irmáns sentados na mesa e as mulleres recollendo, porque é moito máis cómodo, evidentemente. Quer decir, que ese tipo de cousas tamén, os programas políticos e as ideas, ao final, tamén collen apoios por ese tipo de cousas, porque, oye, venme mellor que funciona, non? Claro, por eso. En todos os niveles. Eu creo que hai algo que se nos pode escapar en esta construcción ou en este novo orden autoritario. O que non podemos perder de vista é que hai distintas fontes de opresión. Unha delas é a que se estrutura en torno ao sexo xénero, pero está o racismo, e non é solamente en Norteamérica. E esos elementos, xunto ca cuestión económica, a clase, a raza, o sexo, a etnia, se vamos poñendo, eso son fontes de opresión que non están así, vamos a solucionar este, sino que están interligadas. Entón, hai que telo en conta, por iso é moito máis complexo. Antes decías, no, asaltamos el Palacio de Invierno e viene la revolución e se acabou, ¿no? Como si fuera tan fácil. Era un palacio. Agora temos varios palacios que hai que asaltar. E, además, están interconectados. Por iso, eu creo que son moi hábiles na articulación desta falta de pensamento que teñen, pero pensan moi ben como tirar no tema do sexo xénero e de construir o feminismo como un enemigo. Porque aí están dando nunha das estruturas basilares do orden social. Económico, racista, porque a economía, produción, reproducción, e o tema da reproducción para eles é de debate público. É o punto fundamental, non só a reproducción biolóxica, tamén a reproducción social. Están unidas. Entón, non é tan fácil. Non está só na economía, ni só, sino como hai distintas fontes de opresión. Eu quería puntualizar unha cousa, agora que falastes outra vez dos mozos, que dixen antes, un pouco para rebatirche a ti, non que non quería rebatir, simplemente puntualizar, que o dato de que o Vox é o primeiro partido entre os menores de 25 anos en España. En Galicia é o BNG. Nas eleccións autonómicas do ano pasado era o BNG. E resaltar de novo, iso daría para moito, esa fenda entre xéneros que se está abrindo. Estaba consultando agora, porque tiña visto os datos. Por exemplo, o 70% dos votantes de Alvise Pérez nas eleccións europeas eran homes. E iso, ademais, está pasando en España, pero está pasando en todos os países. Hai outra fenda moi importante que se está abrindo tamén, que é entre o urbano e o rural. Aquela cousa que había das boinas e os birretes, a Trump gana pola boina. Gana pola boina, incluso nas cidades nos estados no que el gana, nas capitais ganan os demócratas, e está pasando en todo o mundo. E tamén esa fenda entre xéneros e entre os máis mozos. Unha cousa que non sei como vai evoluir e que me parece particularmente preocupante. Bueno, pois non sei,
que por ahora creo que debemos ir terminando. Creo que, bueno, agradecervos a participación, as opinións, agradecer tamén ao Colexio de Psicología da Organización e ao Concello de Pontevedra as facilidades para facer isto aquí. E eu, como se me ocurría agora brevemente unha conclusión, pois se cadra unha cousa básica que podemos intentar empezar a traballar é conseguir demostrar e defender que non vivimos nunha ditadura, porque si neste cambio de consensos básicos permitimos que esas ideas vayan penetrando e vayan sendo hexemónicas, haberá xente que busca a liberdade apoiando este tipo de forzas, non? Digo, porque eles falan da imposición da igualdade, da imposición da distribución da riqueza. É dicir, entonces, se hai xente que empeza a vivir como unha opresión, falan do feminismo como opresivo, non? Igual que outros falan da imposición da lingua, non? Que cero, entonces, si ese tipo de Os cosas... impostos. Os impostos e tal. Entonces, hai que, en fin, intentar como mínimo manter esa... Había aquela frase que me veo antes a cabeza, que decía, si a educación le parece cara, pruebe con la ignorancia, ¿no? Digo, porque, bueno, por aí van as cousas, ¿no? Es decir, que eu creo que hai que defender ese tipo de, bueno, dereitos humanos, evidentemente, pero tamén ese tipo de chamadas imposicións que o que pretenden é vivir nunha sociedade máis razonable, ¿no? Bueno, pues, nada máis, moitas gracias e hasta a próxima. Gracias.